Bo día a todos e a todas. Benvidos a esta vosa Pontevedra, no ano ademais que celebramos os 100 anos en que Castelao, afortunadamente para todos nós, veu a vivir a Pontevedra e aquí produceu moitísimas cousas das que estamos bebendo continuamente. Nos, cando digo nos, digo BNG, cando digo nos, digo BNG de Pontevedra tamén, temos fe no noso pobo. Nos tivemos fe en Pontevedra a pesares da súa apariencia de ser unha cidade ou unha sociedade antigalega e dereitosa. Tivemos fe, moita fe, como temos que ter fe, moita fe no pobo galego, por máis que as actuais apariencias sexan moi preocupantes e absorbidas polas progresías madrileñas. En Pontevedra, o BNG tivo proxecto propio e decisión de poñelo en marcha, facendo ouvidos sordos a cantos de sereas que nos prometían vidas políticas máis sosegadas se nos domesticábamos e nos asimilábamos ao políticamente correcto. Ofrecémoslle ao pobo de Pontevedra un proxecto común e contra vento e maré levámoslo adiante. O BNG ten que ter un proxecto propio para Galiza, un proxecto común para os que teñen fe e lle queren a nosa nación, marcando un rumbo certo do que non podemos desviarnos por máis sutís e encantadores cantos de serea que cheguen aos nosos ouvidos. Un proxecto para o noso pobo, para todo o noso pobo, non para os supostos progres aos que tan ben caracterizaba Silvio Rodríguez cando cantaba "La rabia tengo, pero no me mojo, la rabia tengo, pero solo me enojo". Un proxecto para os que de verdade queren mollarse e traballar por este país, sexan asalariados, autónomos, pequenos empresarios, medianos empresarios, labregos, mariñeiros ou profesionais. En Pontevedra tivemos confianza nas nosas posibilidades. Non nos creemos mellores que ninguén, pero tampouco inferiores a ninguén. Aprendemos de todos os lados, pero fixemos un proxecto propio, un proxecto único, adaptado ás nosas posibilidades. Non necesitamos santóns nen oráculos, dos que, por certo, tiñamos abundancia na nosa cidade, pero tiñan intereses bastante diferentes aos do noso proxecto. Traballo, confianza e decisión foron suficientes. Os galegos e galegas somos quen de converternos en punteiros nos campos nos que temos posibilidades de traballar, sexa na carreira espacial, nos modelos urbanos, no xenoma humano, na reintrodución do aceite de oliva, no cultivo da camelia, na economía circular co aproveitamento dos residuos da acuicultura ou en calquera outro campo. O BNG ten que ofrecer un proxecto colectivo de futuro no que poidamos canalizar esa sabedoría e capacidade transmitindo confianza no noso país. O pobo galego non precisa meigas nen profetas, precisa un proxecto común no que poder canalizar as súas enerxías. En Pontevedra dixémoslle ao pobo a verdade. Non lle prometemos que as administracións ou que a administración pública vai resolver todos os problemas. Non sería crible e ninguén picaría. O pobo é moito máis intelixente do que se poida entrever. Hai que decirlle a verdade. E nesta verdade entra alertalo de onde veñen os perigos para o noso presente e tamén para o noso futuro. Cando advertimos contra vento e maré
de que os perigos viñan do mercado común, iniciamos o despegue. Se o perigo viña do PSOE, coas reconversións, había que dicilo claro e dixémolo. Se o perigo está nas forzas de ámbito estatal e os seus satélites, sexan da dereita ou da esquerda, hai que dicilo. Temos que deixarnos de eufemismos, de aceitar como forzas ou persoas nacionalistas as que teñen o mesmo comportamento político que tiveron no seu día aqueles que se denominaban nacionalistas e acabaron no PP ou no PSOE. Ou de facer frentes comuns co españolismo negador da Galiza, como se iso fose a salvarnos. Ou de falar da Unión Europea neoliberal, dando por suposto que a Unión Europea pode ser outra cousa totalmente diferente. Teñamos fe no noso pobo, digámoslle as cousas claras, aínda que teñamos que ferir algunha delicada sensibilidade. Facernos entender polo noso pobo é o máis importante para chegar a novos sectores, para superar dinámicas viciadas, para abrir as portas e ventilar tanto equilibrio interno, tanto confusionismo que nos imposibilitou falarlle claro ao noso pobo. Como nos ia entender o noso pobo se non lle falábamos claro? En Pontevedra o BNG tivo fe no noso pobo e o noso pobo tivo fe en nós. Teñamos fe no noso pobo e con proxecto, con clareza, intelixencia e ilusión e decisión, o noso pobo máis cedo que máis tarde terá tamén fe en nós, terá fe no BNG. Se así o facemos, eu son profundamente optimista sobre o futuro do BNG. Adiante co BNG. Deixomos con Celtia Pino, que é unha recente incorporación a Galiza Nova e é un exemplo dos novos folgos que o BNG ten neste momento. Moitas grazas.